Ola a todos, espero que vos puxerades ben guapos porque hoxe viñamos á festa. Viñamos á festa da Ascensión de Santiago de Compostela. E por qué? Pois porque queríamos ver un espectáculo que só acontece nestas datas. Dentro dun anaquiño van chegar aquí á Praza das Praterías a comparsa dos cabezudos. Van vir como manda a tradición, facendo pasarrúas e pararán aquí en outros lugares para bailar. Porque os cabezudos de Santiago de Compostela son os únicos de toda España que bailan. E ademais bailan pezas que estiveron de moda en distintos momentos. Bailan jotas, muiñeiras, pero tamén valses e ata unha mazurca. Eu estou ilusionadísimo porque os xigantes e os cabezudos pois forman parte do imaginario de todos desde que éramos nenos. Existen en todas as partes do mundo. En España apareceron relacionadas ca festa do Corpus Christi hai xa séculos. En Galicia seguen saindo en máis de 50 vilas e, como vos dicía, hai xigantes e cabezudos por todo o mundo en máis de 5.000 lugares, desde Rusia ata Polinesia. Nós hoxe quedámonos cos de Santiago, cos cabezudos de Santiago e imos descubrir que hai debaixo desas cabezas, porque eu aseguro vos que hai algún segredo. Empezamos xustiños, porque velai veñen xa os cabezudos. Non me digades que non son unha maravilla, todo un espectáculo. Só con velos pasar xa é festa. E a función comeza sempre aquí, na Rúa Nova, porque nesta rúa está o teatro principal, o lugar no que se gardan durante todo o ano estas enormes e preciosas cabezotas. 6 delas representan as 3 parellas que o Concello de Santiago mercara en Zaragoza nos anos 40. E a parella de mulatos fixose despois, porque os cabezudos composteláns bailaban o ballón, unha peza con ritmo de rumba que, claro, necesitaba un toque de cor. Vendoas así pousadas parece que xa impoñen, pero é certo que en canto se moven, un chega a creer que teñen vida propia, e case esquecemos que debaixo están os bailadores que desde hai décadas bailan os cabezudos de Santiago con moito esforzo e moito orgullo. Quen dirixe a comitiva é a figura do alcalde acompañado da súa dona, a Manola. Baixo a máscara do alcalde está a persoa que dirixe os cabezudos composteláns actuais. Só vos dicimos que se chama Anxo, que é toda unha figura do baile tradicional e que foi el quen recuperou as pezas antigas e as vestimentas dos cabezudos despois de anos de esquecemento. E non vos desvelamos máis porque un dos grandes segredos dos cabezudos é precisamente a identidade dos que bailan. E iso ten que seguir sendo un misterio. En todo caso, Anxo fixe un traballo impagable porque xa vedes a cantidade de xente que hai agardando para velos. A primeira parada é na Praza de Platerías. Aquí dan unhas voltas ao redor da Fonte dos Cabalos para saudar aos espectadores antes de situarse para bailar. Xunto aos cabezudos que representan o alcalde e a alcaldesa van os mulatos, o correxedor coa dama e a parella de baturros. 8 figuras que lle poñen música e fantasía á festa da Ascensión. Ai, podemos dicir o do dito da Ascensión. Tú sábelo, isto de cando chove pola Ascensión? Sin 40 días un sí ou non. Cando chove pola Ascensión, chove 40 días, un sí ou non. E cúmprese, eu creo que sempre. Bueno, a ver se é verdad que se cumple, temos xa verán. Fálame desas pezas que bailan, porque sí que teñen que ver coas modas de distintos momentos, non? Sí, foron integrando, foron collendo un baile de cada época que foron vivindo. Entonces bailan a muñeira, bailan a xota, despois bailan unha peza que foi unha banda sonora dunha película que foi moi famosa, que era o Ballón de Ana, que é unha especie de rumba. Bailan tamén, agora últimamente montaron un valse, quizá a peza máis antiga de todas as que bailan sexa os fuelles, que lle chaman eles. Os fuelles que son? É un paso doble que conoce todo o mundo. La, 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 lilo, la, lo, lilo, la, lo, la...
Ademais, os xigantes ou cabezudos son algo que temos todos no imaginario desde que somos moi pequenos, non? Sí, supoño que é unha figura ao mellor que está no inconsciente, non? O da máscara deformada, grande, que ao mellor aparece nos soños, o do xigante, dos contos, todo eso sí, está así. Os nenos están aí que queren ver e que se meten, pero despois cando lles chega un así para collelos para bailar, porque os collen os nenos para facer un corrillo con eles, hai algún que escapa, pero... Pequenos escapan e míranos como con medo, pero a maioría deixanse levar e a fantasía e a emoción acaban superando os temores. E isto sempre foi así. Xa seus pais e seus avós lembran a expectación coa que agardaban as festas para ver os mómaros, como lle chaman en Santiago os xigantóns, e os cabezudos. Daquela os cabezudos saían do concello e bailábanos os nenos do hospicio. E os pequenos que os vían pasar quedaban impresionados, igual que os de agora, por eses enormes cabezóns coas bocas abertas. Pero que agora, ademais, esas tremendas figuras achéganse, cóllenos pola man e fanos participar na festa con eles. E claro, así como non se van poñer nerviosos e felices ao mesmo tempo. Algún seguro que non o esquece na vida. Noutros grupos de cabezudos e de xigantes, as figuras, os personaxes bailan durante o desfile, non? O pasarrúas, pero non se paran a bailar. Este creo que é o único grupo de España que se para a bailar. Si, eu polo que coñezo é o único grupo que existe en España que fai este tipo de cousas. Os outros grupos, pois, que diste, van os gaiteiros tocando, ou en Zamora ou Castilla que van dulzaineros, tal, pois van acompañándoos pola calle, pois meténdose cos rapaces, tal, pero aquí, como grupo, con 4 parexas de baile ben definidas, con uns bailes definidos, é o único que hai en España. Os cabezudos son únicos, porque bailan de verdad, non só se menean ou fan corrillos, ou bailan xota, muñeira, os fuelles, bailan pezas de distintas épocas que son un espectáculo, isto... Iso é unha das cosas que os distingue quizás de outros cabezudos e de outros xigantes que hai, decía unha presentación en todo o mundo, é un misterio eso de que haxe esas figuras curiosas en todo o mundo. Sí, bueno, pensase que están asociados ás procesións do Corpo de Deus, que levaban polo século XV ou así, empezaron a levar de todo, teatro, entremeses, xente disfrazada, xigantes, cabezudos, ou sea, era unha especie de espectáculo urbano que se montaba, entonces parece que dai veñen os cabezudos e por eso, bueno, para onde chegaron os cristianos, ali chegaron os xigantes e os cabezudos, claro. En Compostela comezou a celebrarse a Festa do Corpus no século XIV, pero foi no XVI cando en toda Galicia e en toda España o desexo de solemnizar esta festa e de convertela nun espectáculo fixo que se incorporaran ás procesións as figuras magníficas dos xigantes ou dos cabezudos acompañados pola música dos gaiteiros e das charangas. Ata tal punto a orixe destas máscaras está relacionada coa tradición relixiosa que en Santiago houbo incluso un tempo no que os xigantes e cabezudos bailaron dentro da catedral, no mesmo altar maior. Deixaron de facelo ao redor dos anos 60 e desde entón cada grupo seguiu o seu propio camiño. Os xigantes continuaron pertencendo ao cabildo e os cabezudos pasaron a mans do concello. Chegou un momento en que os cabezudos quedaron esquecidos e foi no ano 1982 cando o Concello de Santiago tratou de recuperar as vellas máscaras que se fixeran nos anos 40 e das que apenas quedaban uns anacos. Desde entón ata hoxe, cada ano durante as festas do Apóstolo e da Ascensión, os cabezudos volven saír para lucir a súa espectacular estampa e encher as rúas de Compostela de cor e alegría bailando o son da charanga. Como vos entendedes cos bailadores? Porque falar é difícil, entendervos, vos seguides tocando mentre eles descansan, e como vos entendedes para saber que peza ven? Pois a cuestión é mirar para o que vai diante. O que vai diante é sempre o alcalde e a masadona. Sí, son os que dirixen a comparsa e os que marcan teñen un código, porque claro, como teñen 5 pezas,
ti non sabes que peza vai bailar. Tampouco das falado ben con eles pola cabeza, claro. Chega así, pero ainda así, ali dentro da cabeza retumba todo e é difícil entender o que che din. A ver, dinos os xestos, a ver se pillamos algún. No, é moi fácil, o paso doble vai con bastón na man, o paso doble simplemente levantar o paso doble. O vals fai así, arrumba isto, muñeira, e xota. Fálame dos músicos, porque os cabezudos sempre os acompañaron músicos, a ver, de prestixio. Sí. Gaiteiros e charangas que importantes da zona, non? Sí, sí, levaron un acompañamento sempre que procuraban que fose bon. Hai moitos anos que quen fixo acompañamento moito tempo é xente da túa terra, dali os enxebres de Calo eran. Despois deso, non sei se viríamos nós xa ou pasaron uns anos. A charanga de Ultrella. Sí, a charanga de Ultrella, sí. A charanga de Ultrella fomos con eles, non sei, moitos anos, a mellor 8 anos ou así. E agora, pois, outra charanga. O percorrido sempre o mesmo ou é variable? O percorrido máis ou menos é casi sempre o mesmo. Solo se varía, bueno, o cabezudo que vai diante, que é o que dirixe o tema, pois o mellor un día decide pasar por unha calle, outro día decide pasar por outra. É que os veciños tamén, se non lle bailan os cabezudos ali, tamén, este ano non viñestes por aquí, protestan, entón, pois, teñen que andar aí compaxinando, claro. Xa vos dicía ao principio que estes cabezudos levan un ritmo frenético. Acabamos de sair da Praza das Praterías e imos agora cara a Rúa do Franco para chegar á Praza do Toural. Diante vai o alcalde, a máis a súa señora, os negriños, os baturros, e un montón de xente, entre turistas, peregrins, e un montón de xente que aquí imos tropezando. Seguimos correndo porque que senón non nos pillamos, imos chegar tarde. Cousa é dicilo, e outra de verdade é ver o ritmo que van os cabezudos e os músicos. Se un se despista, perde o rastro, e entón hai que guiarse pola música. Porque os cabezudos de Santiago sempre foron acompañados nos desfiles e nos bailes polos conxuntos instrumentais de moda na época, polos mellores.
Antigamente o acompañamento era de gaita e tambor, pero a partir dos anos 50 incorporáronse outros instrumentos. Hoxe seguen tendo a sorte de contar con músicos magníficos. Son de distintos grupos, pero únense especialmente para esta ocasión. E o resultado non podía ser outro. Unha charanga espectacular capaz de dar aínda máis alegría á actuación. O seu papel é importantísimo, porque ademais de tocar as 5 pezas que forman o repertorio de baile dos cabezudos, tocan sen parar durante os pasarrúas e nos descansos. Así que xa vedes que os músicos tamén fan un esforzo enorme e, sen embargo, todos eles din que tocar no rancho dos cabezudos é un orgullo. Tanto como foi para os grupos míticos que cumpriron este papel no pasado, como os Enxebres de Cacheiras ou os Irmáns Lamas. Eu creo que máis é unha situación social, non? Estamos falando dun grupo que participou nesto hai 70 anos, e despois de 70 anos sigue habendo isto. Sigue habendo isto e sigue a xente reclamando este tipo de actuacións. E, home, para nós non sei que parecido haberá, pero supoño que para eles tamén sería importante vir a este tipo de festas e vir a Santiago, que é a capital, non? Músicos e cabezudos foron sempre inseparables, e se nos grupos houbo innovacións, nos bonecos tamén. Segue sendo esgotador bailar con estas cabezas, pero algo melloraron. E, sobre todo, gañaron en liberdade de movementos, porque hai un truquiño que lles permite a estes cabezudos poñerlle toda a chulería que queiran. Os cabezudos antigos tiñen unha cousa que, por exemplo, nos bailes e tal, sempre levaban a man no peito e iban para diante e para atrás e sempre procuraban que non se lle caera porque non tiñan outro xeito de agarralos, non? E nos lle fixemos estas correas e tal para poder levar os brazos tamén libres, non? E poder bailar perfectamente os bailes que eu lembro xa de pequeno, non? E ten o seu intríngulis, porque para poder bailar coas mans soltas, esas cabezas teñen que ir perfectamente acopladas. Sí, van amarradas con os cintos por debaixo dos brazos, bueno, levan unhas almofadas aquí para que non lles fagan daño, e despois ven pola boca, ten que estar a boca á altura dos ollos. Pero iso é tremendo para bailar. Pois é seguro. Sí, xa bailar é complicado, pero bailar metido dentro dunha cabeza unha muiñeira, aunque sea cortiña como fan eles, é moi complicado, é moi costoso. Se fai calor, o sea, abrásanse dentro da cabeza, é un oficio cansado de cabezudo. Algúnha vez teñen caído, Home, claro, sí, non é raro que algún caiga, sobre todo cando chove, pisan ao mellor unha alcantarilla ou algo así, resbalanse, porque non se ve moito, claro, por un burato así. Desde logo o resultado é magnífico, porque o que ves é eses cabezóns bailando coa gracilidade desas perniñas. Sí. Ao principio estaban máis xunguidos ás representacións religiosas que incluso bailaban no altar da catedral. Sí, bailaban dentro. Había que aí no século XVIII e XVII era moi frecuente que dentro da catedral houvese representacións teatrais, houvese bailes de xente que acompañaba procesións, os xigantes, os cabezudos. Sí, era outra cousa moi distinta. Os cabezudos botáronnos da catedral aí nos anos 60 ou así, bueno, quedáronse cos xigantes e agora está o Concello intentando recuperar os xigantes para volvelos a xunguir os cabezudos e os xigantes, que os xigantes tamén teñen un baile aquí. Digamos que antes efectivamente iban xigantes e cabezudos xuntos e agora os xigantes pertencen á catedral, que foi ademais quen nos pagou, non, no seu momento, e os cabezudos ao Concello. O Concello, sí, que o Concello preocupouse de mantelos e de recuperalos, porque antes estaban en mans dos nenos do Hospicio de Santiago, que era quenes os bailaban, e despois o Concello decidiu collelos e facerse cargo deles, e, bueno, reconstruílos, vestilos ben,
poñer os cartos que fai falta para pagar aos bailadores, aos músicos e sacalos na Ascensión, no Apóstol e en algunha festiña así que teñen eles a ben sacalos. Non os baila mellor calqueira, un bailón cabezudo, además de ser un tipo que teña, se para bailar ten que ter certa resistencia. Tamén ter un bo sentido de equilibrio, porque os cabezudos, ainda que queras que non, a mellor no momento primeiro non pesan, pero dali a media hora que os tes encima, chegan a pesar, E ademais non solamente non pesan, sino que ademais non respiras ben, non? O baile ten que ter un movimento por dentro que se permita respirar. E a xente que os baila suda moito. Que anatómicamente teñen que quedar moi ben pousados nos ombros para que non lle fagan así xagas e cousas desas, non? O sea, porque é moi fácil de que lle poden facer dano, non? E sobre todo que as bocas e tal sean grandes para poder ver e ter cuidado cos chavales, porque os chavales son cuidados eso de aquí dentro hai un señor, me meten dedo por tal, se non é a primeira vez que lle sacan un ollo a un, non? Cando o Concello de Santiago lle encargou a Cucas e aos seus compañeiros do Obradoiro recuperar os vellos cabezudos, o primeiro que tiveron que facer foi buscalos. E atopáronos, pero nun sótano, baixo os cascallos dunha reforma. Apenas puideron aproveitar algún anaco para parte dun molde. O demais foi froito da investigación, da súa imaginación e dos recordos que Cucas gardaba da súa nenez, cando xa o engaiolaba a maxia destas máscaras que lle encantaría ver de novo por toda Galicia, como había antes. E era o que se trata de ir meténdolle o papel todo por aquí dentro. Hai un que é máis fino e outro que é máis grueso. Isto se corta todo por aquí así para que non nos faga recovecos, non? Isto se molla, entonces se lle dá a cola e se vai metendo por aquí así en cachos pequenos, non? Isto sería ou metelo con cola, bueno, a cola sería o que lle diría a consistencia, non? Despois ao secar, sacarlo, non ves? Que queda a forma toda. Non ves os ollos, as arrugas. E que isto despois, ao poñerlle as dúas capas, isto, imagínate que vai a ser un cartón grueso como a tapa dun libro. E logo, unha vez que está todo posto e tal, se deixa secar, logo se tira para fora, se retoque e se temos a careta feita. O único que lle falta despois é pintala e iso, non? Isto é unha proba, non? Entón, o que recordo que cando estábamos facendo os cabezudos, aproveitábamos e entón poñemos nas raiolas de sol que salían, non? Poñemos nas xanelas os cabezudos a secar. O increíble foi cando de repente desde un quinto piso, pop, caeu, non? E todo o mundo, alá fomos dicindo se nos esmendrellou. E como comprenderedes non lle pasou nada, porque este cartón, de feito, teñen cerca de 30 anos estes cabezudos, que se di pronto, Seguro que aguantan 30 máis e 40 máis tamén, e 100 ao mellor. Xa vedes que o traballo de recuperación dos cabezudos foi impecable. Non hai máis que velos, están en plena forma, feitos uns mozos. Estas caras non se engurran, por eles non pasan os anos e sempre están dispostos a animar a grandes e pequenos. E se eles non se cansan, os composteláns tampouco se cansan de velos. Quen ven unha vez sempre repite. E o mellor non o credes, pero tanto cabezudos como músicos fíxanse en quen está e quen non. Sí, pasan lista. E non só iso, comentan entre eles se falta fulanito, ou se este ano menganito cambiou de sitio, ou se Citranito, que xa viña de pequeno, agora ven cos fillos. Así que xa vedes, o público mira, pero os cabezudos, que parece que non ven nada, téñenos a todos filados. Os bailadores gústalles moito preservar a súa identidade. Ninguén quere que saiba quen son os que van debaixo deses cabezudos. Os únicos que o saben creo que son os fillos de algún ou as parexas de algún, pero non, eso sí que o levan bastante
bastante agochado. Xa vos lo dicíamos ao principio, a identidade dos que participan forma parte do misterio que rodea a estas personaxes, así que o único que vos podemos contar é que debaixo destas cabezas están algúns dos mellores bailadores dos distintos grupos de Compostela dirixidos por Anxo. Algúns deles son veteranos da música tradicional, bailadores moi experimentados. De feito, a maioría levan case 15 anos cumprindo este papel, bailando cunha cabeza que pesa 3 kilos, sen equilibrio, sen aire, sen visión e con moita calor. Despois hai outro segredo. Neste grupo, sodes todos homes. Sí, Músicos e bailadores. sí. Non sei por qué, eu non quero dicir nada, pero non sei por qué. A miña idea non é por nada machista ni nada, eu creo que porque para a muller é bastante incómodo levar a cabeza, porque a cabeza vai atada á altura do peito. Vai moi atada por aquí, simplemente meten os brazos para arriba e depois vai atada ao peito, pero unha muller é bastante incómodo polo tema do peito, claro. Quen son as bailadoras? As bailadoras? Por que as bailadoras? Pregunto quen son as bailadoras. Non sei. Non van mulleres normalmente. Por eso digo, porque non hai bailadoras. Non. Son todos homes. Solo houve unha excepción que foi a miña muller, porque un día había un rapaz fixe un esguince nun pé dun día para outro antes de e non había, entonces chegaba o día de hoxe e non había que no bailar, entonces meteu a miña muller e ela foi, bueno, pasou no ben e mal ao mesmo tempo, non hai bailadoras. Non hai bailadoras, claro, pero que eso que ti dices, si con certa normalidade, a xente que os vimos, que os levamos vendo moitos anos, pois nunca se nos ocorreu pensalo, vemos os cabezudos, figuras de home, figuras de muller. Pero se quitamos a cabeza ás mulleres, igual xa sable un home de barba que nin diola. Todos homes, sempre. Dio o director, ademais, que os homes son os que moven con máis gracia os vestidos das mulleres. Anda! Sí, que as mulleres que son máis osas para mover esos vestidos que levan, que os homes, bueno, que como se ven aí enmascarados, Un día que a pillan. que lle dan aí aire, sí. Hoxe un día de sol, pero de calor tamén malo para os bailarín. Moi malo. Os bailadores. Moi malo, porque se os vedes cando sacan as cabezas, cando xa paran, é un espectáculo, porque están totalmente sudados, magullados, porque rozados a veces, porque as cabezas, claro, rozanlles na cara ou rozanlles na nariz, entón ao mellor algún ten que poñer unha cousa na nariz ou aquí para que onde lle roza a cabeza para non hailles que dar auga pola boca, así con a palla e tal, pues, bueno, está ben. En cambio, os gaiteiros como marqueses detrás, Bueno, non te creas, Porque, a ver, cales son as dificultades do mundo do gaiteiro? Van moi rápido, corren moito, a desfilar, corren moito, entonces tes que ir moi rápido tocando con eles, acaba sudando, os das gaitas, bueno, temos unha ventaxa, pero os que levan o bombo ou levan un acordeón,
Xa sei que a alguén lle pode parecer exagerado, pero asegurámosvos que adiantarlles aos cabezudos non é tarefa fácil, e menos neste último tramo. Debe ser que se animan co público, coa xente que sea ás portas para ver os seus turistas que lle abren camiño entre sorrisos e cámaras de fotos. Eles disfrútano, pero tamén sofren o seu, porque despois de 2 horas de percorrer as rúas, as plazas da zona bella de Santiago, camiñando, bailando e tocando sen parar, acaban esgotados. Conseguín adiantarlles, pero recoñezo que isto non é un baile, isto é un maratón. Levan un ritmo tremendo. Estamos percorrendo a zona bella de Santiago, é un circuito relativamente corto, pero xa vedes que moi intenso. Seguimos! Cando chove porque chove, cando vai sol porque vai demasiada calor. Ser cabezudo é vos moi duro. Menos mal que tralo último calixón chegan á meta. Aquí é onde sempre rematan o percorrido, cansos, medio asfixiados, coa roupa empapada, pero felices e satisfeitos de facer bailar aos cabezudos de Santiago un ano máis. Asfixiado, macho, mira que corren estes por aí arriba. Mira, vaya carreirón, vaya sprint final, é eso? Porque como acaban de bailar, veña, como só pillan calle para arriba toda a cadrería, pues botan a correr e nos pobres detrás a soplar e a correr tras deles, non é medio. Dios pobres, quen sofre máis, os bailadores ou os músicos? No, creo que sofren máis os bailadores, porque van metidos dentro da cabeza e só teñen un brotiño para ver para diante. Pero, bueno, nós tamén nos chega ben, porque entre que tens que soplar, tens que pensar a peza que tens que tocar e tens que correr tras deles, pois... 3 cosas ao tempo. 3 cosas ao tempo. Por que é especial os cabezudos de Santiago? Por que dirías ti? Se te verás que decir cales son un pouco as características que o fan diferente, así xa para resumir. Home, o do baile é espectacular. É que velos bailar esas cousas así, con esas cabezazas, é espectacular. O sea, a xente quedase ca boca aberta. De feito, hai moita xente que nas festas da Ascensión baixan especificamente a ver os cabezudos, porque son xeniais, a verdad. É unha experiencia moi positiva, é que eso, estás tanto tempo esperando, son os cabezudos, simplemente eso, sería, non sei, sería a típica actuación que farías porque sí. Sempre é como ver un pouquiño aos teus fillos, non? Entón ver que están aí os cabezudos e que siguen bailando, e que bailan ademais extraordinariamente ben, non? A gracia que teñen e tal, pois che dá un aquel, non?